Neste vídeo imos ver como crear listaxes de referencias. Como sempre, iniciamos a sesión de traballo introducindo as nosas credenciais para traballar como usuarios rexistrados. Para traballar con listaxes de referencias e engadir documentos, temos que crear previamente a listaxe. Para iso, accedemos no menú do usuario a As miñas referencias e clicamos en Crear listaxe de referencias. Cubrimos o menú que visualizamos asignando un título curto e un longo. E decidindo a privacidade e visibilidade da nosa listaxe. Unha vez cuberto, creamos. Unha vez creada, faremos unha busca, neste caso por exportaciones de pesca en Galicia, e iremos seleccionando as referencias do noso interese. Despois, desde Engadir referencias, seleccionamos a listaxe de destino da nosa selección e engadimos. Tamén poderíamos crear unha nova listaxe dende a xanela emerxente. Accedendo a As miñas referencias, visualizo todas as listaxes activas. Dialnet permite ter creadas ata 5 simultaneamente. Entrando nunha listaxe, podemos modificar os títulos, suprimir documentos, enviar os documentos da listaxe a un coñecido por correo electrónico ou compartir a listaxe a través de Facebook ou Twitter. Ademais, cando non queiramos manter activa en Dialnet unha listaxe, podemos eliminala.